Meu avó enseñame os nomes dos paxariños, o nome das flores silvestres, o nome das árbores, o nome das ferramentas de traballo, os nomes da toponimia da leira, do regueiro, todos os nomes. Por eso, cando el morre, eu estaba solo con ele na casa, eu tiña 12 anos, digo que me deixou orfo de palabras. Orfo de palabras, isso era importante. De maneira que é importante a palabra, iso é maravilla. Eu cando descubro a palabra, para darnos unha tontería, cando eu 7 anos vou á escola, aprendo, sei que o que falo, o que é comunicación verbal, pódese levar a signos, para mí é todo un descubrimento. Dicía, pois aí, ao revés do meu avó, toca o clarinete na banda de música, e ele leva a sonidos, eso que está aí neses papelillos escritos, esas notas, esas partituras e tal, que decía aquel escritor, el presidente de Argentina, Domingo Faustino Sarmiento, que parecían negros saltando un alambrado. As partituras, as notas musicales. Bueno, pues era igual, convertir en sonidos a aquelas figuras era como convertir en planetas. Eu escribía con grabullos no chao, escribía nas paredes da casa, escribía nos montes con unha navalla palabras nas zonas das árbores, dos olmos, na primavera sobre todo. En fin, para mí descubrir a palabra, e que ademais a palabra en signo, foi todo un achado, foi todo despois. Claro, eso vai generando dentro o afán de escribir. Ese é o orixina, crea. Ese é a raíz, o arcano da vocación. Bueno,